En último consello deste ano 11, adoptamos medidas para reactivar o mercado laboral. Desbloqueamos unha inxección económica de 66 millóns de euros en tres liñas de fomento de emprego. Fomento o cooperativismo na comunidade autónoma, impulso de accións de orientación e busca de emprego dirixidas a persoas demandantes de emprego e formación para 23.000 desempregados no ano 2011. En total, 66 millóns de euros cos que queremos finalizar este ano para iniciar xa no ano 2012 cos programas aprobados en materia de fomento do emprego. Estos tres asuntos.